para prestar atención tanto se vos gustan as novas tecnoloxías como se non vos gustan, porque os nosos convidados doxe traennos un novo xeito de entendelas. Pepo Suevos e Osvaldo Digón, benvidos e gracias por acompañarnos. Hola, que tal? Buenos días. Buenas, que tal? Falamos dese espectáculo novo que estreades agora na Coruña en breves, que se chama iPod, non? Efectivamente, chamase iPod, que non é máis que un xogo de palabras feito coas iniciais dos nomes dos tres que estaban no espectáculo, que son Osvaldo, eu e David Amor, que non podido vir, como aquelas cantareiras famosas. Había unha que non podía vir. Ven os anuncios da primeira, cando da primeira está en anuncios, cámbiate. Pois, efectivamente, somos P-O-D, entón dixemos Pod, queda bonito, parece un nome dun trebello de escoitar música, e decidimos chamarlle así o espectáculo primeiro, e a partir do nome empezamos a facelo. Hai con H, non? Sí. Hai pod. Claro, que aí venga, hai de haber. Hai de dor ou que? Porque creo que cada un de vos ten como unha postura definida sobre isto das novas tecnologías. Polo menos sí. Sobre o escenario, non sei se sí, na vida sí. real. No, na vida real as tecnologías, bueno, convivimos con elas, que non nos queda outro remedio que convivir con elas. E no escenario hai partes nas que, como somos tres monologuistas, facemos texto de monólogo, pero non un espectáculo de monólogos. É un espectáculo teatral, no que, aparte, tamén facemos pequenas pezas de monólogo, pero o concepto xeral, estamos tres no escenario, traballamos teatralmente, no, diante do, do público. Con interacción, quer dizer, con respecto ao público. Sí, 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 nos, de feito, coa experiencia que temos en bares e locais de diferentes actuando, tipos. Actuando. Que mal sona iso da experiencia nos bares. Actuando. Se nos quita esa posibilidade de interactuar co público, matasnos, non? De feito, é unha das grandes diferenzas que hai coa tele, que non podemos, pois, ver como está reaccionando a xente e que iso nos dé a xogo. Non recibimos de volta o que lanzamos. E nun teatro, como se pode facer, pois non renunciamos. Non renunciamos. De feito, o que di Osvaldo da parte dos monólogos, sí que aí cada un ten o que ti comentabas, unha postura máis marcada, pero o resto é un pouco como a ver que pasa. Está esquematizado todo, pero temos momentos de improvisación nos que, pois como é improvisado, nin nos mesmos sabemos para onde vai ir a cousa. Cal sería cada unha das vosas posturas? Pois a miña vai ser a postura máis estética das dos tres, evidentemente. Son o máis... Eso non cabería duda. Pepo ten unha postura máis enfadada co tema. David, que o... digamos, a unha postura máis manual, digamos, máis alta e máis elevada. Tema de manual estivo ben aí. Sí. Pero non é a postura definida con respecto a esas tecnologías, simplemente que falar delas, ¿no? De como convivimos con elas e de como nos afectan no noso mundo. Esas posturas definidas son eso, pues, eu falo dun tema en concreto, que son pues, a tecnología móvil, tipo falas de dos tecnologías antiguas, as primeiras que había. Que... E es máis de trebellos, non? Polo que ves. Quen? Osvaldo? No, eu non son nada de trebellos, eu teño un móvil... Trebellos por antigo, refiro. Ah, claro, sí, porque iso é unha cousa que a mí me chama a atención. A primeira reflexión que eu fago no... na miña parte monologada, digamos, é como pode ser que o tostador, despois de 50.000 anos que existe, despois de que fomos á Lúa, que mandamos satélites a non sei onde, siga pegando un salto para arriba coas tostadas que se pega un susto. Ese tipo de cousas que evolucionamos até a ter cousas que se manexan cun dedo unha nave espacial e resulta que o tostador siga facendo ruido, non entendo. Me podía ser a súa torrada, por favor, no, pa, pegando, non sei, asustando, non? Quita xa gana como era tostado, de feito. E sobre as cousas que lín sobre este espectáculo, lín que quería discutir do monólogo sucesivo, que eu non sei que significa, se me podes explicar, por favor. Ese do monólogo sucesivo é que esos espectáculos de monologuistas, se sale un monologuista ao escenario, fai o seu texto, presenta o seguinte fai o seu texto, presenta o terceiro, fai o seu texto, hasta logo, chao, adiós, moi boas. No sé, partimos los cartos. Partimos los cartos. Eso ya no funciona. Depende. Estamos hablando de los espectáculos de monólogos sucesivos. Los cartos todos se repartimos oficialmente, con factura y todo. Sí, esta, todo. Sí, todo, nada en negro. Exacto, todo bien. Nos fuximos de eso. Nos, o que queremos hacer es, como he comentado al principio, un espectáculo teatral. Es decir, nos salimos a escenarios tres, hacemos, de hecho, estamos casi 20 minutos. Bueno, no puedo decir, va, hay sorpresas. Sí. Estamos haciendo unos escenarios tres cosas. Hay textos de monólogos muy pequeños.
pequeniños, non? Dos tres, tamén hai ese aspecto uh-huh. público que nos ve desa forma, e despois pues, temos cantamos, tamén facemos interacciones co público, estes no escenario, temos audiovisuais, proxectamos audiovisuais, traballamos con voces en off, facemos mimo, bueno, tampouco é cuestión de desvelar, porque o bonito é que a xente vaya. É mellor é velo. Eu creo que vai dar que falar, porque acostumbrados como está o público a vernos falar, sen máis, falar. Pois facemos outras cousas, outras facetas que non, a xente non coñece. Esa parte de improvisación e de interacción do co público da que falabades, quer dicir que cada espectáculo vai ser diferente? Ou sí, podería ser diferente? Sí, totalmente. Sí, a xente que nos queira, que nos ven ver unha vez, que diga, vou volver a velos, vou me rir outra vez, porque, vamos, seguramente veis a cousas distintas. Uh-huh. Cambiamos moito, as enerxías son cada vez distintas en cada escenario, inda que non estudiamos o texto de guión moitas veces, pues, sabe, sempre cambia dunha vez a outra, é dicir que a interacción, uh-huh. esa cuarta parede que se rompe, sempre fai que sexa fresco, novo. Sí, porque, máis, o sistema, un pouco, aí sí que é moi similar ao que nos facemos en bares, cada un por separado nos monólogos, que é ter unha estrutura. Temos unha estrutura clara, marcada, e uns pasos que hai que cumplir. Pero despois, de un paso a outro, o camiño, hoxe é dunha maneira, mañá é doutra. Uh-huh. Non sabemos, depende do momento, de quen estea máis, ao mellor máis ingenioso dos tres ese día, que tamén hai momentos, non? Hai días, non? Claro, está mellor un, está mellor outro. Se a cousa vai mal, pues, soltamos a David, que como é guapo, polo menos, pues, exacto. Xa a xente mira para ali. Xa... Efectivamente, aí ese é o noso hándica tamén, non? Que ese é o noso hándica que, bueno, nos queremos darlle un espazo a David, que, por certo, se non pude estar aquí, me mandamos un saludo moi grande, sí. Pero bueno, que é distinto, e a xente pasa moi ben e interactúa con nós, non? Que por eso rompemos esa barreira que... Bueno, que sodes algo así como unha especie de comando tecnolóxico, tal e como pintades, non? Que bonito, non? Un equipo A. O equipo A da tecnoloxía. O equipo A da tecnoloxía, exacto. Sí, está ben, está ben. Non, creo que tocaría me ser o gordo, non, claro. Sí, eu sería o... O guapo xa definiste, desescolleche de robos. No, pero este é un espectáculo, cuidado, que somos guapos os tres. Porque normalmente, é certo, sí, no, o tema do humor, risa, no o tema do humor risa, por... sempre está asociado a xente máis ou menos fea. E como é feo, ten que facer rir. Non. Nos facemos rir e somos guapos, que non é fácil. Exacto. Mira os Calatrava, non, nos somos guapos os gente tres. Gente moi guapa. Hai niveis, pero guapos, sí, guapos. E faládenos da interacción así entre vós, porque claro, de como vos levedes entre vós tamén dependerá o que despois se traslade ao público, non? Vós que estades acostumados a traballar solos e por separado, e é mellor solos ou en conxunto? Sona fatal a pregunta, eh? Sí. Unha pregunta por Rolling Stone. Sí. Bueno, pois, pues, a verdade que, ao menos, eu teño a sorte principalmente de estar con xente tan boa e tan maravillosa como eles persoalmente, e despois que estou nun momento desta vida que me gusta embarcarme en proxectos nos que a tripulación merece a pena, e desde logo con David e con Pepo estou encantado de estar aquí, e eu penso que nos levamos ben, polo menos pola miña parte. Teñeme envidia polo meu estudante físico. Eu me levo ben cos tres, evidentemente. Cos tres, conmigo, cos tres. Conmigo mesmo tamén me levo moi ben. Levase ben cos tres. É de menos mal. No, pero creo que é unha clave iso, que non sobre todo somos amigos, os tres. Temos argallado moitísimas cousas, os tres. O que falábamos antes de monólogo sucesivo, temos feito varias, galas benéficas, sí. Temos feito pois festivais do humor que nos xuntábamos para a ocasión, pero, pero claro, non é fácil un espectáculo estable de tres tipos como a nós, por datas e por cachés e por moitas cousas. Entón, realmente sí que nos apetecía, desde a nosa amizade primeiro, chegar a ter unha cousa armada que poidera durar e que poidera andar por Galicia con certa estabilidade e continuidade. E cando se vos prendeu a luz e decidistedes pois traballar os tres xuntos, non? Poñer isto en marcha. Pois xa fai tempo, eh? Levamos tres anos, ao mellor. Pois, se non son tres, son casi tres. Sí, dous anos e pico, tres. A idea tiñámola, a idea de traballar xuntos, non de que maneira, pero a idea estaba aí, tiñamos moitas ganas de compartir escenario así de xeito continuado, e o primeiro que nos truncou un pouco o proxecto foi a marcha de David para Madrid. David estivo nunhas calenas desas que hai por aí, perralleiras. Por fora. Sí, marchou para lá, aí tivemos pois que agardar un pouco a que ele tivera datas xa para empezar a crear. É dicir, non estaba nin diseñado nin o principio do que podía ser isto. Entón dixemos, bueno, pois deixámoslo correr. Logo, cando veu David, pois empecé eu con outro programa aquí, bueno, ao final, un por outro, Osvaldo que anda por toda España actuando, para
só para quedar unha tarde e empezar a falar do tema, xa sí. Era unha odisea, non? Sí, sí. Por Skype temos falado moitas veces, sí. Por teléfono tamén, pero en persoa era difícil que estiveramos xuntos. Claro, ¿no? Daí a temática, non? E daí a temática, e daí a temática, xudiu todo ese tema, redes sociais, tecnoloxía, móviles que axudan este tema. No, no, incluso chegamos a facer churrasco por WhatsApp. Sí, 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 sí. Pues esa é unha idea que a mí, por exemplo, e personalmente interesaría me moito. Sí, pues, sí, no, que remate a maneira, isto. A maneira que tivemos de... Primeira festa gastronómica de churrasco por WhatsApp. Por WhatsApp. Sí, señor. Sí, facémosla claro. Despois non nos pregunte xa a primeira vez que vamos a esto. Sobre todo na primeira edición, como diría antes Osvaldo. Faládenos do que foi a preestrea, non, en decembro, ese ensaio con público. É un concepto que nos, a verdad, que traballas no mundo do teatro, este facer unhas preestreas sempre son co contexto máis pechado, xa é o texto que se vai amosar despois na xira. Nos encarra lo que fixemos foi ese, a verdad que estuvo moi ben, porque foi un ensayo con público para ver como que enerxías, como un texto que era moi amoldable, moi interactúa moita xente, a ver como que cousas funcionaban, que cousas non funcionaban, un espazo pequeno, pero será reducido, ese ensayo con público, a idea funcionou moi ben, a verdad que a nos nos serviu como enerxía do público, transmitila, vernos nos no escenario con xente, como funcionaban esas cousas que teníamos pensado no machín, pero que despois no directo, o mellor poden funcionar ou non. Claro. E hai cousas que funcionan, outras que funcionaban menos, e agora xa está xira completo, espectáculo pechado, que é o paquete que levamos. Sobre todo para o técnico que ven con nós, pois foi o día de Carral. Foi como un bautismo, porque, que, claro, nos dixamos, no, isto é lanzar unhas pistas de audio, e logo... Cando chegou ali... Pistas de audio. E atopou o... De vídeo, dous ordenadores, micros, todo, tiña todo ali para abrir, tivo que levar a muller que lle axudara. Foi tremendo. Deixar alguén cos fillos na casa. Para él foi moi complicado ese día. Sí, ademais, tiñamos que utilizar un proxector, despois chegamos ali, non había os vídeos que tiñan que estar para lanzar, pois a preestrea empezaba ás 8 ou ás 8 e media e os vídeos chegaron ás 7:24. É unha cousa de... Vémonos antes de... É igual, home! Xa o vemos cando lance no espectáculo, xa non perdamos o tempo. Pero, sobre todo, que é o que nos vale a nós, porque, ao final, a xente non sabe o que hai escrito no guión e co que ti conta xogar, a nós o que nos vale que a xente escachaba coa risa, devolvía ao escenario todo o que nos lanzábamos con moita máis forza, multiplicado, e creemos que a idea era correcta, e por ese camiño traballamos agora cara a xira. En calquera caso, todos esos detalles técnicos están pulidos de cara a estrela de marzo, non? Por eso fixemos estreo, para que as cousas tecnolóxicas e un espectáculo tecnolóxico, no que non pode fallar a tecnoloxía. Se non estiveran pulidos, parecerá que sí, porque calquera cousa que pase vai ser utilizada a favor do espectáculo, entón vai parecer que está guionizado. Sempre. Que sí, que é unha das grandes virtudes de traballar con tres imbéciles como a nos, que sabemos que o importante é rir, e calquera cousa, o sea, ti abres a cabeza no escenario, e integral, non facía falta da sangue, eso despois, home, tal, e... Sempre saímos adiante, que é a grandeza do teatro tamén, non? Que non te podes parar, ai, es que te lo pusiste mal. Non, hai que tirar e pois un pouco tamén o que máis nos gusta, iso, non? O imprevisto é o que nos dá máis xogo. O 15 de marzo na Coruña, e despois sigue ese percorrido, evidentemente. Sí, a verdad, que volver da Coruña primeiro, e despois... Ourense estamos o 29? 29 en Ourense, sí. Estamos o día... 4, Narón? Pero 4 de maio. De maio. Maio. No, en abril non temos nada, de momento. De momento. En abril. Mes de abril. Estamos. En abril non temos nada. Non temos ninguna data collida. Non é por nada, non é que necesitamos descansar tampouco, non. Podedes chamar, contratar a iPod porque vai estar espectacular. Pero maio sí, maio estamos o día 1 en Santiago. O día 1 en Santiago, o día 4 en Narón. O día 5 en Vilalba, e despois en xuño estamos o día 3 en Cambados. De momento iso que hai pechado, é máis que haberá, pero vamos, con calma, que logo xa está o verao tamén. Pouquinho a pouco, non? Sí. Perfecto. A metemos lo que combinar coas nosas carreiras por separado tamén. Tamén. Osvaldo Maixeu, que estamos traballando no programa desta casa, Tourilandia, xoves. Estamos de guionistas ali, os dous, temos as nosas actuacións por separado, estou unha garacha hoxe. En fin, que temos que compaxinalo todo un pouco e facelo compatible, entón... Tampouco temos todas as latas disponibles para...
pero estamos. Pero queda claro que o mes de abril está libre, o sea que vos vira agora hoxe e vos queira contratar para ese mes, exacto. Ten aquí unha oportunidade de ouro. Sí, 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 exacto. Pois así rematamos. Moitísimas gracias por acompañarnos. Hoxe, moita sorte. Veña, graciñas. Un placer.